A Praza da Castaña foi, ata 2009, un espazo de lecer para a xente maior e de xogo para os cativos, que se xuntaban arredor dos castiñeiros que daban nome á praza. No 2009 acometeuse a obra da praza que serviu para talar as árboles existentes que nin tan sequera se trasplantaron. A pesar de ter presentado un milleiro de sinaturas e prometerse aos veciños a reforma do proxecto inicial, a praza convertiuse nun espacio sen uso e desértico, presidido por un montículo de acceso imposible agás para os cans que fan sobre el as súas necesidades. A Praza da Castaña é un símbolo dunha reforma urbana feita de costas aos veciños. Durante a campaña electoral do maio pasado, a Marea de Pontevedra comprometeuse a reformar a actual praza e definir unha alternativa de uso e disfrute das persoas. Así quedaría a praza tras a reforma que a Marea Pontevedra vai propoñer na Corporación Municipal seguindo as propostas feitas no seu día polo Movemento Veciñal, cun castiñeiro central e uns bancos arredor, incluindo tamén unha zona de xogo para os cativos, así como varios bancos de pedra do estilo dos desaparecidos na Praza da Verdura. Dende a Marea de Pontevedra queremos, en todo caso, dialogar coa veciñanza e recoller ideas para completar esta proposta. Convidámosvos, polo tanto, este venres 20 de novembro, ás 20 horas, a nosa sede. Anímate e participa!